Sí, se oye. Ah, bueno, imos dar comezo logo ao pleno do día 6 de agosto de 2026, sendo as 12:07. A orde do día... Buenos días. Queríamos plantear una cuestión de orden. Queríamos plantear una... ¿Se puede ya? Sí, sí, vale. Queríamos plantear una cuestión de orden, ya que en la convocatoria no aparece el motivo por el cual el pleno no se realiza en el plazo estipulado en la fecha que está regulada en la aprobación del decreto de inicio de legislatura. Queríamos que quedara constancia o se nos dijera cuál es el motivo por el que el pleno no se hizo en la fecha adecuada, entendiendo que realmente tiene que existir una causa justificada. Sí, bueno, la causa, bueno, en principio, aparte, eso ya lo comenté también en su momento, creo que se le llamó a usted para precisamente mirar qué día podían tener mejor disponibilidad para sustituir el día señalado. Bueno, en concreto, o motivo foi sobre todo, bueno, pois a ausencia, o sea, non iban a poder vir dous dos concelleiros, nin o secretario tampouco ese día. Entonces, bueno, esa foi a razón pola que se chamou. Bueno, eu pensei que o millor era concordar, bueno, pensamos nunha data concreta, pero quisemos ver que vostedes pois podían vir nesa data. Se esa data non podía ser, pois estábamos dispostos a cambiarla, por suposto. Esa foi a razón principal. Vale, yo entiendo la indisposición de los concejales, es decir, que nos pasa a todos, y cualquiera tiene una disposición, pero creo que las cosas que están reguladas están para cumplirlas y sobre todo debemos ser respetuosos con la norma que lo establece. Entiendo que todo tiene que tener una causa objetiva e indeterminada, y realmente la opción o la disculpa, la justificación que se nos da no nos parece primero ni adecuada, porque oye, las cosas tienen que funcionar independientemente que alguno pueda acudir, como nos ha ocurrido a nosotros en alguna ocasión, que no hemos podido acudir por cualquier motivo, o incluso mi compañera cuando tuvo un problema clínico y pidió el voto telemático y tampoco se le dio. Es decir, oye, pues al final si no está regulado tienes que asumir las historias, y creo que incluso es un precedente muy grave. Entonces, bueno, ya que en la convocatoria no parecía la justificación técnica que debiera aparecer, entendemos, para saltarse lo que ya está aprobado, y después de su aclaración no estamos de acuerdo con ello. Ya se lo hemos dicho personalmente cuando hablamos de este tema y cuando nos ofreció la posibilidad de concretar el día, y en consecuencia nosotros nos levantamos y abandonamos el pleno porque creemos que está irregularmente, no irregularmente, me supongo que legalmente cumplirá, ya lo veremos ahora con los jurídicos y en el juzgado si realmente hay alguna causa, pero creo que es una utilización interesada y de forma inadecuada de la normativa, porque oiga, las reglas y los sistemas tienen que ser igualitarios para todo el mundo. Vale, si usted piensa que realmente podíamos llevar también adelante este pleno sin secretario, pues bueno, no sé exactamente cómo querría que lo lleváramos adelante, porque ya no solo se trataba de concejales, sino también del secretario. Bueno, mire, nos entendemos todos y hay secretario, ahí tenemos 3 secretarios, 2 personas que ejercen de secretario en distintas ocasiones, en las comisiones, en aquí, en el otro, y entonces, oiga, bueno, usted nos dice lo del secretario, yo entiendo las cosas, pero todos tenemos claro cuál es
el trasfondo del tema y, oiga... Bueno, yo creo que no lo entiende. Si está diciendo eso, evidentemente no lo entiende. Yo lo entiendo perfectamente. Y si hubiera una causa justificada... Bueno, ¿no le parece justificado que no pueda venir? Porque, bueno, los concejales aún me puede decir, bueno, pues tal, pero que no pueda venir también el secretario, si no lo considera justificado eso, pues no sé exactamente qué puede considerar justificado. Mira, pero bueno. Tenemos un secretario en funciones, una persona que lo sustituye en las comisiones y otra persona que acude de vez en cuando. Están todos complicados. Yo no lo sé. Sí que sé lo que hemos hablado usted y yo, lo que ha quedado aquí reflejado y el motivo que hay. Entonces seguimos entendiendo que no es una causa justificable, y si fuera justificable, entiendo que nos tenían que haber comunicado oficialmente lo que había. Hemos presentado un escrito que realmente, aduciendo todo lo que entendemos que ocurre, ni han tenido ustedes la dignidad de contestarnos, que está en su derecho a no hacerlo. Creo que no es ético, pero bueno, legalmente lo será, y creo que, oiga, si la motivación es la que era, después de haber presentado un escrito pidiendo una aclaración de cuál es el motivo de tal, si la justificación que usted dice es la que es, nos lo podían haber notificado por escrito, acreditado por escrito la imposibilidad de estar quien tuviera que estar, e incluso nos podrían en la convocatoria justificarlo. Entonces, bueno, entiéndame que yo a usted lo entiendo. Entiendo su motivación, que me expresó aquel día telefónicamente, conforme tenía la posibilidad de que ocurriera dos ausencias, una por temas sanitarios, otra por otros temas, pero entiendo que eso es algo que nos ocurre a todos en distintos momentos y circunstancias de la vida, y que no tienen que alterar, no deben alterar el día a día del tema. Entonces, bueno, como entendemos que realmente eso se hace un uso interesado y partidista de la normativa, y entendemos que no es así, pues hoy nos levantamos y ya nos veremos. Bueno, yo no sé si realmente, bueno, por supuesto ustedes son libres de levantarse y abandonar el pleno. De todas formas, yo sí pienso que no tienen razón, vamos, porque en este caso, además, bueno, como decía, tampoco había una persona que realmente pudiera sustituir, en este caso, al secretario. Pero bueno, ustedes mismos pueden hacer lo que consideren oportuno. Yo no les voy a decir lo que tienen que hacer. Mire, le vuelvo a decir y a reiterarme en el mismo tema. Usted me llama un día para plantear una problemática que tiene, yo le doy mi opinión, le digo, incluso sentaría un precedente, usted me dice que, oye, que puedo hacerlo, me parece bien. Nosotros ante eso presentamos un escrito al que ustedes ni siquiera tienen la dignidad y la ética de contestarnos, y oiga, y hoy nos dicen que es el secretario. Bueno, yo no sé, y mañana... Eran las opciones esas. Pero perdón, hoy nos dicen ustedes que es el secretario, hasta hoy nos decían ustedes otra cosa, y no nos han justificado, teniendo opciones y motivos, y sobre todo creo que instrumentos para hacerlo, tanto al escrito que hemos presentado como la convocatoria del Pleno, de por qué las cosas se cambian. Y entonces, oiga, entendemos que, le vuelvo a decir, con todo el respeto del mundo, nosotros claro que podemos hacer lo que entendamos que debemos hacer, pero creo que lo que no se debe hacer es un aprovechamiento, porque hemos cambiado plenos en otras... Perdón un momento, se han cambiado en otras ocasiones plenos, sin ninguna... Perdón, pero cuando se fue a Fitur en una ocasión, cuando se fue a otra... Es decir, pero no porque hubiera una ausencia de dos concejales, sino... Pues a Fitur, pues ir a Fitur a lo mejor es más motivo, vamos, bueno, porque podíamos no ir a Fitur. Vamos a ver, vamos, realmente también para que vamos a Fitur. O sea, que no tiene sentido. Pues nada, listo. O problema é que ahora non hai solución. Es más, usted me dijo cuando lo llamé, en vista de que no me devolvía la llamada, me dijo que le diera, que me llamaba a lo largo del día, no me llamó, lo llamé el día siguiente y me dijo que sí, que no había problema, pero que iban en todo caso a mandar un escrito, ¿no? Que efectivamente lo mandaron. Yo, bueno, sí, efectivamente vimos el escrito, pero ni siquiera, bueno, fue creo que hace 4 o 5 días, no lo sé. Pero bueno, al decirme que no había problema, que iban a venir al Pleno, yo di por supuesto que estaba solucionado todo. Ahora me estoy enterando de que, pues que no es así.
O sea que... Mire, y la culpa es solo perdón, nuestra, claro. No, eso usted, perdón, yo no digo, quien convoca al pleno son ustedes, o usted, perdón, que es el que firma la convocatoria, y nosotros no podemos presentar un escrito hasta el momento que se nos convoca, nada más. Evidentemente, yo ahí no puedo hacer nada, o sea, si realmente creen que tal, yo no sé si el pleno me imagino que puede continuar, ¿no? Sí. Ah, claro, pues, bueno, pues nada. Bueno, pois vamos a continuar co pleno. O primeiro punto é a aprobación actas anteriores, quedan aprobadas. Sí, espera. Sí. En una de las actas que va un asunto de una expropiación, no se transcribió lo que es el anexo que hay en el acta por error. Entonces, quiero que quede constancia que existe ese. Sí, eso... ahora en el nuevo punto se hacemos constar eso. No. Vale. Bueno, pues queda entonces, queda recogida ese aspecto. El punto 2, o punto 2 é dar conta de decretos da alcaldía e asuntos varios, dase conta. E o punto 3 é proposta da alcaldía, datas para a determinación das festividades locais para o ano 2027. Bueno, en concreto, é para determinar os 2 días de cada ano que neste concello pois teñen carácter de festas locais. E se propoñen, como festas locais para o ano 2027, o día 16 de agosto, luns do Carme dos Pincheiros, e o día 20 de setembro, luns do Nazareno. Votos a favor? Bueno, non sei se... Perdón. Como non teño xa aquí ao PP... Bueno, si, ten a palabra o señor concellero de VIPS. Bueno. Primeiro, pois o BNG. Bueno, vou dir... No, SOE, perdón. Vou a votar a favor. BNG. Bueno, vou dir, o BNG como é tradición xa, por estas datas e neste punto vai absterse, e porque sempre decimos o mesmo. Pensamos que os festivos locais deberían de darse en outra data, que tiña que ser pois algo que teria que ser de acordo xunto, xa non só con toda a veciñanza, sino incluso con outros sectores, tanto sociais ou a nivel económico, e que aportarían pois moitísimo máis ao conxunto da veciñanza pois outras datas. Polo tanto, ímonos a abster. Moitas grazas. Nos Paura? Bueno, sí, esa proposta xa foi... Falei. Bueno, pois non sei se hai algunha intervención máis, se alguén quer decir algo máis. Bueno, pois vamos a proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobado por 5 votos a favor e 2 abstencións. Vamos a pasar agora ao punto número 4, que é proposta da Alcaldía para participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de competencia municipal adicional 2/2026 da Deputación Provincial da Coruña. Ten a palabra a señora concelleira de Obras. Bueno, pois unha vez máis traemos, bueno, pois o POS. E eu quero agradecer a Diputación pois este plan, como sempre xa vimos dicindo ao largo de todos estes anos. É unha pena que a Xunta de Galicia pois non teña un plan de obras e servicios tamén para os concellos, porque a verdade é que nos dá un pouco a vida para facer inversións, non? A cantidade que vamos a facer de achega a gasto corrente
é 300, a ver que teño por aquí, 360.699,74, eso vai a ir para gasto corrente, e 142.284,82 van a ir para a obra do Parque do Castelo. Entonces nada, nos vamos a votar a favor, evidentemente, e eso, agradecer estes plans, porque a verdade, xa que os concellos cada vez teñen que asumir máis competencias que non nos corresponden, como por exemplo o SAF, que a tería que asumir a Xunta de Galicia e a teñen que asumir os concellos con axuda tamén da Diputación, pois este pos, a verdade, que nos dá vida para non estar asfixiados. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Concellero de Vips. Sí, bos días. Bueno, o primeiro nada, saudar ao público que nos está vendo, os que nos están vendo desde a casa, e aclarar, antes de entrar no punto, que este pleno é totalmente legal, senón o secretario non nos permitiría estar aquí. Entonces, bueno, que pasa, algúns non queren traballar, nin queren chegar tarde a comer. Dito isto, vamos a aprobar a segunda chega do POS, é dicir, aprobase unha primeira en febreiro, que estaba dotada de máis de medio millón de euros, é unha segunda cando fai a Diputación fai a súa propia liquidación, e vendo que se queda unha liquidación positiva, pois o que fai con esa liquidación é repartila no resto dos concellos facendo un segundo POS. A nós nos corresponden 582.466,57, dos cales se destinan a parte 360.000, como dixo a miña compañeira, vai a gasto corrente, e a outra parte, 221.000, vai destinada á obra de sustitución e remodelación do Parque do Castelo, que ademais está en fase de licitación pois bastante avanzada. Entonces nada, agradecer á Diputación, creo incluso, espero non adiantarme, que ao mellor incluso cae ao mellor algún outro plan de aquí a final de ano, o sea que estes plans son moi necesarios para os concellos, máis que nada polo que dixo a miña compañera, que sempre estamos prestando servicios que non nos corresponden sin a financiación adecuada. Moitas grazas. Ten a palabra Nos Benega. manifestarnos o voto a favor. Nos Pobra. Nos Pobra, evidentemente, tamén vai a votar a favor e sumarnos un pouco pois ese recoñecemento da Diputación como administración que apoia moito os concellos, e con esta posibilidade de dedicar a gasto corrente pois nos facilita pois a nosa tramitación, a nosa laboura, a nosa elaboración dos orzamentos propios, e agradecer esta posibilidade unha vez máis. Non sei, señora Concellera de Obras. Sí, eu unha última cousa. Eu decir que este agradecemento á Diputación vai porque realmente fai un plan de obras e servicios xusto para todos os concellos, sexan da color que sexan. O sea, todos os concellos da provincia da Coruña teñen o seu plan de obras e servicios. E por iso decimos que é unha pena que a Xunta de Galicia non o faga, porque a Xunta de Galicia, dependendo do color de quen goberne, dependendo das axudas económicas que ten. E iso é algo moi grave. Penso que eso sí que é grave, e que é partidista, non, como decían hai un rato, o Partido Popular, que utilizamos os plenos como cousas partidistas. Non, isto sí que é partidista, que a Xunta de Galicia depende do color que este gobernando, dalle achegas económicas ou non. E, en cambio, a Diputación ten un plan de obras e servicios para todos os concellos da provincia da Coruña. Entonces creo que tamén hai que reflexionar un pouquiño sobre eso. E nada máis. Moitas grazas. Non sei se hai alguén que quera facer unha segunda intervención. Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor desta proposta? Pois queda aprobado por unanimidade, non sei se dos presentes. Bueno, pasamos ao punto 5, que é proposta a alcaldía para a modificación de RPT, cadro e anexo de persoal, posto de nova creación, que é o técnico superior de arquitecto, escala de administración especial, subescala técnica. Ten a palabra a señora concellera de persoal.
Bos días a todas e a todos. O punto que traemos hoxe ao pleno consiste na modificación da relación de postos de traballo e do cadro de persoal para crear unha praza de arquitecto superior como persoal funcionario. Esta proposta responde á necesidade de reforzar de forma estable a área de urbanismo. Na actualidade, o Departamento conta cun arquitecto técnico e cun arquitecto superior que presta o servizo no Concello ao abeiro dun programa de apoio cunha duración limitada de 3 anos máis un prorrogable. A experiencia destes meses demostra que o urbanismo precisa contar de maneira estable cun arquitecto superior que poida asumir as funcións propias deste posto e reforzar a capacidade técnica do Departamento. Por este motivo, o que se propón neste expediente é incorporar esa praza á estrutura permanente do Concello mediante a correspondente modificación da relación de postos de traballo e do cadro de persoal. A praza créase con unhas retribucións básicas que serán as que corresponden, segundo a Vicente Lei de Orzamentos Xerais do Estado, ao subgrupo A1, o sistema de selección mediante concurso oposición, e a titulación exixida é título de arquitecto de grau ou máster que habilite para o exercicio desta profesión regulada, en condición de obtelo consonte a legislación vixente. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de VIP. Ben, nada, simplemente comentar moi cortiño que vou votar, lóxicamente vou votar a favor. Creo que era unha figura que é moi necesaria neste concello. Agora mesmo está, como dixo a miña compañera, por un programa que che permite ter unha persona interina, pero creemos que é adecuado pois contar con esta figura pois dunha maneira máis estable. A nivel presupuestario non vai supoñer máis coste, posto que simplemente na plantilla de persoal vai pasar o coste que está ahora mesmo como funcionario por programas a plantilla de funcionarios. Por lo tanto, eu vou votar a favor. Moitas grazas. Señora concelleira do PSOE. Ben, pois eu tamén me sumo un pouco ao que explicaba a concelleira de persoal. Vimos como realmente era necesario ter esta plaza de arquitecto, vimos tamén como o Concello pois foi avanzando en todos os servicios que agora pois está prestando para os seus veciños e para as veciñas. Por eso, pois, eu tamén vou a votar a favor, porque creo que é moi necesario que teñamos na Pobra unha praza de arquitecto. Benega. Sí, nós tamén imos votar a favor. A ver, hai que recoñecer que os servicios de urbanismo, a propia Concellaría de Urbanismo, é unha das máis complexas por todo o que ten que tramitar, todos os informes, as inspeccións, e tamén a que ten unha maior carga de traballo. Polo tanto, si consideramos que un perfil técnico de arquitecto é imprescindible neste Concello e que vai supoñer pois beneficio xa non só para o Goberno como apoio a todos eses informes técnicos que ten que emitir, senón tamén para a propia veciñanza. Hai que dar a coñecer a toda a veciñanza que comparen a tardanza en resolver un permiso para calquer cuestión de obras neste Concello, que é un permiso pois unha tardanza moi corta, que se fai de maneira rápida, e iso é porque contamos con un servicio de urbanismo que hoxe por hoxe pois está ben dotado, e por eso é necesario pasar de ter o arquitecto con ese programa a pois convocar e modificar a RPT. Gracias. Concelleira. Sí, estamos reforzando, como decía a compañeira, un servicio esencial para que o Concello funcione mellor e para que os veciños teñan unha administración máis rápida, máis eficaz e, sobre todo, con máis garantías. Trátase, en definitiva, de adaptar a organización municipal á realidade actual do servizo, dotando o urbanismo dunha estrutura máis estable e preparada para dar respostas ás necesidades do Concello e de toda a veciñanza. Pois se non hai máis intervencións, procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade dos presentes. Pasamos agora ao punto número 6, que é proposta da Alcaldía para a modificación do salario base de peóns da Brigada de Mantemento, auxiliares de axuda no fogar, limpiadoras, auxiliares de axuda no fogar, limpiadoras e instalacións municipais. Ten a palabra a señora concelleira de persoal. Grazas. O punto que se trae hoxe ao pleno ten por obxecto a modificación do salario base correspondente ás categorías de peón da brigada, auxiliar
de servizo de axuda no fogar e limpadora de instalacións municipais. Na actualidade, estas categorías teñen fixado un salario base mensual inferior ao salario mínimo interprofesional aprobado para este ano 2026. O Goberno do Estado aprobou para este ano un incremento do salario mínimo interprofesional ata os 1.221 euros en 14 pagas. A normativa que regula esta materia establece, ademais, que para comprobar o seu cumprimento deben terse en conta non só o salario base, senón tamén os complementos salariais e outros conceptos retributivos. A proposta de hoxe sométese á aprobación do Pleno e consiste en actualizar o salario base destas categorías profesionais que actualmente temos en 1.192,99, fixando en 1.221 euros mensuais, tomando como referencia o salario mínimo interprofesional vixente. Moitas grazas. Concelleiro de VIPS. Ben, bueno, primeiro comentar que vou votar, por suposto, vou votar a favor. O segundo comentar que é verdad que resulta curioso que cando se elaboran os orzamentos fanse todas as subidas as subidas salariais correspondentes conforme a todos os empregados públicos como aproba o Estado, pero aquí estábase dando, ou creíamos nós como goberno, unha pequena anomalía donde o soldo, digamos, base de certo persoal laboral neste concello pois non chegaba a ese salario mínimo. Non é que non chegara, é dicir, non chega ao soldo base porque se teñen en conta antigüedades e outros conceptos que sí que forman parte do mesmo e, polo tanto, superaban pois ese salario mensual, pero dábase, por exemplo, a circunstancia que unha persona que entraba a sustituir unha destas personas, pois ao mellor por vacacións, resulta que estaría no soldo base cobrando máis que a propia persona que xa estaba. Entonces, bueno, nos parecía pois unha anomalía que queremos ahora mismo corrixir. Prácticamente non vai ter incidencia no que é no orzamento municipal, porque creo que estamos falando dun coste anual duns 15.000 euros que vai a supoñer a maiores, polo tanto non vai haber ningún tipo de problema, vai tirar das propias bolsas das áreas de gasto correspondente a cada categoría profesional e, polo tanto, consideramos que é unha boa proposta e vámola votar a favor. Gracias, señora concelleira do PSDG-PSOE. Pues, bueno, eu por suposto tamén vou a votar a favor. Ademais, creo que era algo necesario. Foi unha proposta que levamos á mesa de negociación, que levamos o goberno e bueno, creo que é persoal moi necesario no noso concello e que tamén ten que ter un salario digno e que menos que traer esta proposta e regularizalo. Gracias, concelleiro BNG. Bueno, decir que para nós é unha mágoa que non este aquí o Partido Popular, porque eu sinto curiosidade por saber cal sería o seu voto. Si sería a favor, en contra ou abstención, porque estamos falando de algo tan importante como é a clase traballadora, e así como antes dicen que había un perfil técnico como era arquitecto que era imprescindible neste concello, que vamos a decir das limpadoras, do persoal de mantemento, das brigadas e das auxiliares de servizo de axuda no fogar. E digo que me gustaría pois coñecer cal sería o voto do Partido Popular, porque sempre que chega aos orzamentos, o Partido Popular, unha das cousas que achaca este goberno é que gastamos moito en persoal. E por que gastamos en persoal? Nos teremos que facer esa pregunta. Pois gastamos en persoal porque podemos decir que somos un goberno que temos moitos servizos a beneficio da veciñanza e servizos que son xestionados de maneira pública. Polo tanto, e nós, como non podía ser de outra maneira, imos votar a favor porque é inadmisible que neste momento teñamos traballadores cuyo salario base fora por debaixo do salario mínimo interprofesional. Polo tanto, e aparte, a maiores hai algo importante tamén para que non se preocupe o Partido Popular e agardo que así o transmitamos, é que isto non vai a repercutir negativamente nas contas do orzamento do propio Concello, porque non vai en detrimento de outras partidas, para que vexan, non o pode ver, a ver se o escoita, pois de que este goberno é responsável e, por suposto, actúa de maneira igualitaria e que defendendo que os servicios públicos teñen que ser de xestión directa. Moitas grazas. Concelleira de Persoal. Sí, simplemente aclarar que a diferencia mensual estamos a falar de 28 euros, para o Concello non é un custe moi grande, decía o compañeiro, uns 15.000, non son exactamente o custe anual destas subidas a todos estes traballadores e traballadores de 11.294,22 euros, é perfectamente asumible por parte do Concello, pero en cambio falamos de 28 euros ao mes para cada unha destas persoas que
onde van eses non van outros, como se soe decir. Decir que non é correxir un incumprimento legal, é unha decisión política, como falaba a compañeira do BNG, porque nós creemos na defensa dos servicios públicos e creemos que hai determinados servicios que as administracións públicas temos que estar ao frente e non se faga negocio con eles. Moitas grazas. Pois se non hai ningunha segunda intervención, procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade dos presentes. Pasamos ao punto 7, que é a proposta de alcaldía de extensión de beneficios sociais a funcionarios previsto no vixente convenio colectivo de persoal laboral. Ten a palabra a señora concelleira de Persoal. Ben, pois si, isto que traemos é unha proposta para facer extensibles estes beneficios ou estas axudas que xa podían disfrutar delas o persoal laboral do noso concello, e non era o mesmo caso no dos funcionarios do noso concello. Trátase de recoñecer axudas para estudos, veñen as contías determinadas no expediente. Para a gardería 90 euros, para a educación secundaria 100 euros, para a formación profesional 120 euros e para a formación universitaria 360 ao ano. Logo tamén hai unhas axudas de carácter cultural e deportivo de ata 600 euros anuais que se bonificarán aos traballadores, neste caso funcionarios, porque os laborais, como decíamos, xa podían disfrutar delas en actos culturais ou deportivos organizados pola propia entidade, polo propio concello. E logo pois están as prestacións non asistenciais que recoñecen axudas para servizos sanitarios non concertados, garda e cuidado de fillos ou cónxuxe disminuídos físicos ou psíquicos, servizos de gardería, seguro de accidentes dos vehículos municipais, seguro do carné de conducir, servizos de odontoloxía, prótesis, empastes e outras cousas que veñan recollidas no expediente. Moitas grazas, concelleiro de VIPS. Ben, nada, o primeiro comentar que vou votar a favor. Isto xa era unha reivindicación que nos estaban trasladando pois, os sindicatos que representan ao persoal funcionario deste concello, que, bueno, que creían que era xusto pois que eles tamén se puderan digamos, beneficiar. Estamos falando do persoal funcionario, aquí son pouquiñas persoas, entonces insisto, non vai ter un custe a maiores no orzamento, posto que o orzamento que se destina pois para todas estas bonificacións, digamos, nunca se chega a esgotar, é dicir, porque, bueno, moito ten que ver con fillos e todas estas cousas, moito do persoal deste concello xa ten os fillos máis que criados, entonces, bueno, non vai a supoñer ningún custe a maiores e, polo tanto, bueno, me parece xusto tamén pois que o persoal funcionario pois tamén se poda beneficiar, entonces vou votar a favor. Moitas grazas. Señora concelleira de... Vamos votar a favor. Bueno, BNG. Imos votar a favor. Bueno, pois non sei se queren engadir algo máis a concelleira, se non. Bueno, pois vamos a proceder á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade dos presentes. Hasta logo. Pasamos ao punto 8, que é proposta de alcaldía para iniciar expediente de cesión gratuita a favor da Xunta de Galicia de bens inmóveis propiedade do Concello. Ten a palabra o señor concelleiro de Medio Ambiente. Ben, bons días. Pois isto, bueno, xa é coñecido por gran parte da ciudadanía, pero pois a tramitación que temos que realizar para ceder estas tres parcelas que están situadas na ampliación do polígono, para que desde o Distrito Forestal, desde a Xunta de Galicia, pois podan construir ali un edificio chamado, un edificio técnico coñecido con as siglas de BUO, Base de Unidades Operativas, onde van a estar as brigadas terrestres de apoio a extinción de incendios. Foi unha solicitude que chegou á alcaldía e que se valorou moi positivamente. Primeiro porque, bueno, sitúa esta base no noso concello, fai que as actuacións das brigadas pois vayan a poder ser máis inmediatas nos terreos do noso concello, do concello limítrofe de Ribeira, de Boiro,
Rianxo, por suposto, tamén, por todos son. Supoño que escolleron o lugar porque, bueno, o noso polígono está moi preto da autovía, permite unha movilización moi rápida dos medios, e, bueno, está situado un pouco pois, no centro do Barbanza para acceder rapidamente a estes concellos que acabo de enumerar, e, bueno, por lo tanto, consideramos que un beneficio moi grande para o noso medio forestal, para os nosos recursos forestais, para a seguridade da cidadanía tamén, que os incendios hoxe en día poñen moi en grave risco a vida das persoas e dos bens materiais, e, bueno, pois tamén en aras da necesaria colaboración entre administracións que solicitan pois esta cesión por parte do Concello, pois nos valoramos moi positivamente, e por iso teremos esta proposta ao Pleno para iniciar o expediente de cesión e que podan instalar este edificio e poñer en funcionamento o antes posible. Moitas grazas. Señor Concellero de VIPS. Sí, nada, como comentaba o meu compañeiro, creo que vai ser moi beneficioso pois ter unha resposta rápida en caso de que hai algún lume, que toquemos madeira, que por ahora aquí non nos está afectando este verán, esperemos que siga así, pero bueno, creo que é unha boa proposta, un servicio máis encima próximo, bueno, lóxicamente dando un exemplo, como non, do que ten que ser o traballo entre administracións, que é colaborar sin mirar o cor político e só mirando pois, polo beneficio da cidadanía. Creo que neso somos un exemplo. Moitas grazas. PSDG, PSOE. Pois igual, non? Neste sentido que falan os meus compañeiros, porque ademais vendo pois como está últimamente estes últimos anos, pois vai a ser moi bo para a Pobra pois contar con este servicio. Entonces eu creo que é unha boa proposta. Grazas, BNG. Sí. Nós, como non podía ser de outra maneira, estamos a favor da cesión, e estamos a favor pois para que se realice esa base, non, de unidades operativas para as brigadas forestais. Agora ben, agardemos que o goberno do Partido Popular da Xunta de Galiza sea tan responsável e tan áxil como este goberno. Que quer decir? Que xa que vai ter os terreos, cando menos que teña partida orzamentaria para realizar o que a infraestructura e algo importante, dotala de persoal, porque aquí tamén temos que lembrar que hai un proxecto similar, creo que lembrar que foi en Rianxo, donde a instalación está moi ben, pero infradotada de persoal, e o persoal que hai cunhas condicións laborais xa non dignas, indignas. Polo tanto, pensamos que é algo importante e vamos estar a favor de que se realice esa cesión e exixirlle, igual que nos exixe a bancada da oposición do Partido Popular, exixirlle ao Goberno da Xunta que o faga o máis rápido posible e nas mellores condicións, incluindo tamén o persoal. Moitas grazas. Señor Concelleiro de Medio Ambiente e Urbanismo. Un pouco máis que engadir esas puntualizacións, pois evidentemente tamén estamos de acordo, faltaría máis. E nada, decir que son estas 3 parcelas que se atopan na ampliación, que teñen un valor dese solo en centos de miles de euros, digamos, que hai que valorar, non? Nos echamos este acordo, como tamén se chegou no seu día para a cesión da construción dunha gardería, pois ora dunha nova instalación, e, bueno, que a cidadanía coñeza aquí un esforzo que fai este goberno importante, porque esos fondos podíamos empregalos noutra cousa, si poñemos en ventas parcelas a través do patrimonio público do solo, e podíamos invertirlo noutra cousa, pero consideramos que, como decíamos todos os grupos, que ter aquí as brigadas disponibles para poder actuar nos incendios forestais, todos coñecemos que o tempo de chegada é fundamental para frenar o foco no seu inicio e poder impedir que se produzca un destes grandes incendios que tantos problemas nos están dando. Tamén decir que a Pobra non é un concello onde se provoque moitos incendios, polo menos na zona forestal do que é Serra Barbanza, pero por desgracia sí que o recibimos de outros concellos, onde teñen parroquias que son altamente perigosas, están así catalogadas pola propia Xunta de Galicia neste sentido, e cando o vento é de un lado ou de outro, pois nos chegan de distintos sitios. Entonces, pois, benvidos esta instalación no noso concello, e que, bueno, que sirva de apoio a todas as labores de extinción que se producen incendios. Moitas grazas. Non sei se hai algo máis que dicir. Pois procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade dos presentes. Vale.
Pasamos ao punto número 9, que é proposta de alcaldía en coacción de expediente de investigación para a incorporación de camiño ao inventario de camiños municipal. Ten a palabra o señor portavoz do Goberno Municipal. Sí, ben, e como Concello de Urbanismo, pois, bueno, estamos levando este tema adiante. Estamos traendo continuamente camiños ao pleno, sempre que nos gustaría ter un lote un pouco máis grande, pero, bueno, son a veces as circunstancias as que nos obrigan a actuar con celeridade en algúns deles, e neste donde se está producindo un certo conflito entre, pois, as propiedades conlindantes. Era necesario que o Concello fixera este expediente de investigación e aclarar un pouco a titularidade, cando menos cos coñecementos e cos informes, a documentación xurídica que dispoñemos a día de hoxe, e o dictamen pois do técnico de urbanismo foi precisamente declaralo como público, non? Así aparece no catastro 56 e con toda a documentación que obra no noso Concello, pois declarámoslo como público e a súa proposta para a súa inclusión no inventario. Sempre digo que ahora se comunica a todos os colindantes a posibilidade de que presenten documentación a maiores, escrituras, o que sexa, que se o fan, pois teremos a obrigación por suposto, de valoralas e o mellor cambiar esta determinación, que esperemos que non, ou sí, bueno, o que sexa de xustiza. En todo caso, bueno, a veces tamén se dan as circunstancias, o teño dito outras veces, de que hai documentación contradictoria, etcétera, e aí, pois, a resolución máis complicada. Pero, bueno, o documento que nos contamos que o catastro 56 aí aparecen obras realizadas polo Concello no propio camiño, e todos os indicios indican que é público. E esperemos que sirva para resolver esos conflitos que se dan a veces entre os veciños e veciñas polas titularidades das vías municipais. Moitas grazas. Decir que o camiño, bueno, se topa na zona de Angustia, é un camiño, bueno, pequeniño, que non comunica dous puntos entre sí, pero sí que dá acceso a determinadas parcelas. Grazas, señor Concelleiro de Vips. Soy BNG. Bueno, pois non sei se hai algo que engadir. Non, bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor. Pani. Queda aprobado por unanimidade dos presentes. O punto número 10 é proposta da alcaldía para a dedicación dunha vía pública a Josefina Blanco Tejerina. Ten a palabra a señora concelleira de Cultura. Ben, grazas. Pois eso, traemos unha proposta para dedicarlle unha vía pública a Josefina Blanco. Pois, bueno, consideramos que corresponde ás institucións públicas preservar a memoria das persoas que contribuíron de maneira destacada ao desenvolvemento, eu como concelleira de Cultura, pois da cultura, das artes e do patrimonio colectivo, así como avanzar nun rueiro que reflita de maneira máis fiel a diversidade de figuras que forman parte da nosa historia. Ao longo da historia, numerosas mulleres realizaron achegas decisivas á cultura, as artes e o pensamento sen recibir un recoñecemento público acorde coa relevancia da súa contribución. A figura de Josefina Blanco Tejerina constitúe un exemplo desta realidade, reunindo méritos propios que a sitúan entre as personalidades destacadas do teatro español das primeiras décadas do século XX e da historia cultural vinculada á Pobra do Caramiñal. Josefina Blanco foi unha das actrices máis recoñecidas da súa xeración, desenvolveu unha brillante carreira profesional nas compañías teatrais máis prestixiosas da súa época, formando parte das compañías de María Tubao, Emilio Zuillir e García Ortega, especialmente da dirixida por María Guerrero e Fernando Díaz de Mendoza, referentes fundamentais da escena española. A súa calidade interpretativa permitiulle desenvolver unha intensa actividade artística por toda España e participar en importantes xiras internacionais. En 1912, ela retirouse voluntariamente dos escenarios nun momento de plena madurez profesional, deixando tras de sí unha traxectoria artística consolidada que construe unha das achegas femeninas máis relevantes ao teatro español do seu tempo. Lonxe de abandonar a súa vocación cultural, continuou desenvolvendo unha intensa actividade intelectual e formativa, non? E no ano 32 foi nomeada profesora supernumeraria de declamación práctica no Conservatorio de Madrid. E entonces
entonces aí tamén se lle reconoce a súa experiencia e o seu prestixio profesional e a súa capacidade para formar novas xeracións de actores e actrices. Josefina Blanco mantivo unha estreita vinculación coa Pobra do Caramiñal, onde residiu durante unha etapa significativa da súa vida e onde naceron 4 dos seus fillos, Carlos, Beatriz, Xacobe e Ana María, formando parte tamén da historia contemporánea da nosa vida. Sen abandonar nunca o seu compromiso coa cultura, desenvolveu un destacado labor de conservación documental e patrimonial, contribuindo á preservación de manuscritos, documentos, obras de arte, fotografías e outros bens culturais de extraordinario valor histórico que hoxe forman parte do patrimonio custodiado polo Museo Allinclán da Pobra do Caramiñal. Este labor constitúese un mérito propio e unha valiosa achega á conservación e transmisión do patrimonio cultural. Pola súa brillante traxectoria artística, pola súa contribución ao teatro, pola súa vocación docente, polo seu compromiso coa cultura, pola súa vinculación coa Pobra do Caramiñal e pola súa contribución á preservación do patrimonio cultural, o Concello da Pobra considera que Josefina reúne méritos propios amplamente acreditados que xustifican a súa incorporación ao rueiro municipal. Entonces traemos a seguinte proposta de acordo. Primeiro, dedicar o nome de Josefina Blanco á Rúa Peonil de conformidade co descrito no plano que se achega anexo a esta proposta, que é a rúa que está na Plaza Vitoriano García Martí, xusto ao lado do Museo de Vallinclán e ao lado da joyería, ese trociño de calle. Segundo, facultar a alcaldía para adoptar cantas resolucións e actuacións administrativas sexan necesarias para a execución do presente acordo. Incorporar esta denominación ao rueiro oficial do Concello da Pobra do Caramiñal, incluída a instalación das correspondentes sinalizacións e a comunicación aos organismos e servicios competentes, e organizar un acto institucional de descubrimento da placa identificativa da vía, preferentemente coincidindo cunha data de especial significado para a figura de Josefina Blanco ou para a promoción da cultura e da visibilidade das mulleres na historia. Non sei se hai algunha dúda. Moitas grazas. Concelleiro de VIPS. Sí, nada, simplemente decir que vou votar a favor. Vamos a votar a favor e, bueno, valorar moi positivamente pois esta proposta na que se ve claramente que son por méritos propios de Josefina, a súa vinculación con o seu concello evidente, residiu aquí durante moitos anos e, bueno, creemos que está perfectamente explicada na exposición de motivos e, polo tanto, vamos a votar a favor e, bueno, pois sempre é unha boa noticia que unha muller máis forme parte do rueiro municipal. Pois, señora concelleira, non sei se quere engadir algo máis. Pois procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade dos presentes. Pasamos ao punto número 11, que é moción do Grupo Municipal de VIPS instando a Xunta a reforzar o Fondo de Cooperación Local. Ben, bueno, é unha pena que os que seguramente defenderían o bo papel da Xunta, que non o é, se levantaran. Entendo que tamén porque non lles gusta debatir este tipo de mocións, pero creo que son importantes debatilas, sobre todo a nivel municipal, porque é verdad que os concellos, como a administración máis cercana á ciudadanía, moitas veces nos vemos na obriga de prestar certos servicios, pero non temos os fondos necesarios para poder facelo de quen nos obriga precisamente a prestalos. Entonces, bueno, creo que nos últimos anos, tanto a FEGAN, que representa a todos os concellos de Galicia, como a FEP, que representa a todos os de España, sí que veñen demandando pois bastantes máis recursos para as administracións locais, xa sea porque se nos deixe empregar o remanente sin ningunha regra fiscal ou porque se aumenten os fondos. En concreto, a FEGAN, a través dun estudio, calculou que a Xunta, a Administración Autonómica, ten unha débeda cos concellos galegos de 600 millóns de euros por servicios que estes prestan, que son impropios e que non se financian ao 100%. De todas formas, a min gústame sempre decir que os números pois poñen a cada un no seu lugar. É verdad que desde o ano 2024 o resto de administracións que sí que nos fan transferencias sí que foron aumentando eses fondos, e os que menos pois foron os da Xunta. Ademais, vou poñer os números tal cual. Nos do Fondo de Cooperación Local, que é o fondo que ten a Xunta para todos os concellos, nos recibimos no ano
2024 400.462,41 euros e para este ano 2026 se estima en 488.064 euros. É un aumento do 17%, que algún pode pensar, bueno, non está mal, polo menos foi aumentando. Bueno, sí, se pode pensar desa maneira. Cal é o problema? O problema é que respecto do Estado, o Estado nos aumentou un 22%, é dicir, porque o Estado pasou de transferirnos no ano 2024 2.307.636,64 a o estimado neste ano 26 que é de 2.820.884,08, é dicir, aumentou un 22%, é dicir, neste caso hai unha coherencia entre que o Estado foi aumentando as transferencias a contas a todas as administracións, incluídas as comunidades autónomas, e incluso algunhas ainda se negan a que podan vir máis fondos, que é unha cousa super curiosa, piden máis, pero néganse. E despois, quen se leva, lóxicamente, digamos, o premio gordo, por decir de alguma maneira, estes aumentos é, sen dúbida, a Diputación de Coruña, a través do POS, é dicir, nós no POS do ano 2024 destinamos a gasto corrente nos dous POS, no que aprobamos a principio de ano, como no que ven agora extraordinario, 544.886,47 euros, e para este ano hai previstos 912.904,10, é un aumento do 34. É dicir, como podemos observar, de todas as administracións que nos transfieren fondos para nos poder prestar todos os servicios que un concello precisa, pois a que menos foi a Xunta de Galicia, a pesar de que aínda moi recientemente aprobou un teito de gasto, pois posiblemente, penso que, se non me corrixe nadie, o máis alto da súa historia. Entonces non é que non haya fondos, simplemente pois se dedican a outra cousa que non é pois a, digamos, liquidar esta débeda cos concellos, que a maior débeda, sempre o comentamos aquí, é o SAF, que non o sigue sin financiar ao 100%, a pesar de haber feito un aumento este ano a 16 euros a hora, pero moi por debaixo do que ven custando. Entonces, por eso, pois se propón ao Pleno pois solicitar a Xunta que aumente a dotación do Fondo de Compensación Local para este ano 2026-27, xa que está elaborando eses orzamentos, para que elimine este déficit recoñecido pola FEGAN, é dicir, onde están todos os partidos representados de 600 millóns, e polo tanto tamén co Concello da Pobra, e que ademais unha cousa importante, que este fondo se aumente, pero que estes aumentos teñan carácter de libre disposición, é dicir, que non estén ca trampa de que vaya unha cousa finalista, sino que nos permita a nos decidir como os vamos a utilizar. Pois no último ano sí que algo o aumentou, pero con esta trampa, e dá traslado pois destes acordos, si é que se aproban aquí no Pleno, pois á Xunta de Galicia. Moitas grazas. Señora concelleira do PSOE. Ben, pois desde o Grupo Socialista vamos a apoiar esta moción porque compartimos a necesidade de reclamar unha mellor financiación para os concellos, e ao mellor é por isto que o PP pois hoxe se levantou tamén deste pleno, non? Porque non sei se votaría a favor de que lle pidamos máis financiación á Xunta de Galicia, o sea que non sei se lle importa o suficiente que os veciños da Pobra do Caramiñal e as veciñas pois teñan unha mellor financiación, non? Porque non podemos ignorar que os concellos somos a administración que está máis preto da cidadanía e somos os que damos resposta todos os días a moitísimas das necesidades dos nosos veciños e veciñas, pero esa responsabilidade ten que vir tamén acompañado dos recursos necesarios, e o problema é que en moitas ocasións os concellos acabamos asumindo pois o custo de servizos que non son competencia exclusivamente municipal. Entón esta moción pon un exemplo moi claro coa dependencia, que despois a miña compañeira pois igual tamén pois nos di algo, porque coa dependencia, coa atención no fogar, no caso, por exemplo, do SAF, que os concellos estamos asumindo unha parte moi importante dun servicio que ten unha clara dimensión social e que debería contar cunha financiación suficiente por parte da administración autonómica, non? E aquí hai un dato que me parece especialmente significativo porque, segundo os datos que recolle a propia moción, a Xunta incrementa a súa aportación no noso concello nun
a través do Fondo de Cooperación Local nun 17% entre 2024 e 2026, mentras que as transferencias do Estado aumentan un 22% e as de Diputación da Coruña nun 34%. Entonces eu creo que estes datos deberían facernos reflexionar e non estamos falando de que os concellos queramos máis cartos por querer máis recursos, simplemente. Estamos falando de que cada vez asumimos máis responsabilidades e necesitamos unha financiación acorde con esas responsabilidades, non? E tamén compartimos outra cuestión que recolle a moción, que unha parte importante deses recursos debería de ser de libre disposición para os concellos, porque, como xa dixen, somos os concellos os que coñecemos de primeira man as necesidades da nosa veciñanza. Somos nós os que sabemos se neste momento precisamos destinar máis recursos aos servicios sociais, ou a mantemento, ou a atención cidadá, ou a calquera outra necesidade municipal. Por iso entendemos que os concellos deben ter capacidade para decidir como utilizar unha parte importante destes fondos. Entonces, nada, vamos a votar a favor por eso, porque non se trata de confrontar administracións, trátase algo máis sinxelo. Se unha administración ten unha competencia, debe garantir tamén os recursos necesarios para que esa competencia se poida prestar correctamente, non? Entonces, por a nosa parte, nada máis, vamos a apoiala. BNG. Grazas, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Bueno, nos imos a apoiar esta moción, entre outras cuestións, porque o que propón son 2 puntos que a propia CEGAN, os 2 que se propoñen aquí, a propia CEGAN convidou, digamos, aos grupos parlamentares de cara aos orzamentos da Xunta do ano 2025 a que se lle pedise efectivamente á Xunta pois esas 2 cuestións, non? Por un lado, a ampliación dos recursos adicados pola propia Xunta de Galiza ao Fondo de Cooperación Local e polo outro, efectivamente, que sexa incondicionado, no? Que se distribúa atendendo a uns criterios, e a CEGAN falaba de poboación, de superficie, de núcleos de poboación e de poboación maior de 65 anos. Pois ben, como é unha proposta da CEGAN que nós, ademais, na propia Comisión Executiva da CEGAN votamos a favor, evidentemente, imos apoiar a moción. E decía tanto o propoñente da moción como a portavoz do Partido Socialista que, que era unha pena, no? Que o Partido Popular non estivese presente, porque estaría ben que pudésemos ver o que iba a votar. E eu, a risco de equivocarme, vou a ser un pouco máis atrevida e vou dicir que o Partido Popular ia votar en contra desta moción. Porque non o digo por decir, evidentemente, sino que os datos están aí. E os últimos datos son que, precisamente, a Comisión Executiva da CEGAN no ano 2025 e de cara aos orzamentos da Xunta do 2025 aprobou precisamente estas 2 cuestións para pedirlle á Xunta por 11 votos a favor que correspondían ao PSOE e ao BNG. E con, non foi en contra, pero foi coa abstención do Partido Popular na propia CEGAN. Entón, que temos que deducir? Pois que tanto a Xunta de Galiza como o Partido Popular e, evidentemente, o Partido Popular da Pobra do Caramiñal, que non se desmarca nin medio milímetro do que lle mandan, desde o Partido Popular de, non sabemos, de Madrid ou de Santiago, non estiveron apoiando precisamente a cidadanía, estiveron apoiando incondicionalmente ao seu partido, porque senón non se entendería que non votasen a favor precisamente de que entre a Xunta e o Estado financiasen o 50% do SAF, que é o que non está ocorrindo agora, ou que incluso haxa, digamos, competencias da propia Xunta delegadas nos concellos sin ter o orzamento suficiente. E a maiores desto, e xa para rematar, quería referirme a outra cuestión. Non só é absolutamente escandaloso o financiamento dos concellos por parte da Xunta de Galiza, non só é insuficiente tamén por parte da Administración Estatal, sino que, ademais, o PP na Xunta leva 17 anos practicando unha política que, baixo o noso punto de vista, é caciquil e absolutamente partidista. E adica millóns de euros en todos estes anos a convenios e subvencións
con concellos concretos que si un analiza exactamente de que cor son eses concellos, resulta que non é nada sorpresivo que a inmensa maioría dos convenios e das subvencións da propia Xunta de Galicia van dirixidos a concellos da cor política precisamente do goberno da Xunta. Polo tanto, un mal financiamento de base, un peor financiamento adicional do Fondo de Cooperación Local e, desde logo, unha política absolutamente caciquil e absolutamente partidista en convenios e subvencións. Por certo, das que este concello é principal perxudicado. Moitas grazas. Portavoz da Nos Pobra. Pois nos tamén vamos a votar favorablemente por razóns xa esgrimidas aquí. E, bueno, o que acaba de dicir a compañeira Rosana, pois é así, non se pode dicir que a Xunta non apoia os concellos, o que pasa é que non apoia todos os concellos, evidentemente. Hai moitas formas de facer isto. Temos un modelo de diputación que no ano, non recordo se foi 16, 17, sacou o plan único de concellos. Antes había unha serie de pequenas subvencións de cultura, de deporte, que eran un traballo sempre exixente para todos os departamentos de intervención, o Departamento de Cultura, había que solicitar a subvención, justificala, bueno, sempre era un traballo inxente. A Diputación decidiu xuntar todo nun plan único e darnos esa liberdade aos concellos de saber en que queremos investir cada ano, e iso, bueno, tamén te permite ter, pois, contías maiores se un ano queres dedicar a cultura e o ano seguinte queres dedicar a deporte. Bueno, confiando un pouco na xestión dos concellos, e foi unha medida, eu creo que moi positiva. A Xunta de Galicia, frente a isto, ten ese modelo que tiña antes a Diputación de moitísimas liñas de subvencións, pero despois as utiliza dunha maneira que eu simplemente vou expoñer feitos. Dun ano para outro cambian os criterios, cambian a puntuación, que nós non coñecemos hasta o último momento, cando a veces é moi tarde para poder redactar un proxecto, a non ser que de casualidade teñas listo, e, bueno, pois, entonces podes competir por conseguir esa subvención. É unha forma moi doada, porque sabemos que esa información flúe por canais extraoficiais, e eu sei perfectamente porque fluiu nun determinado momento cara a miña persoa de maneira un pouco inesperada, e iso nos permitiu facer, pois, o parque infantil cuberto do Camiño Ancho, porque nunha visita do presidente Rueda aquí, daquela era vicepresidente, aquí a Pobra do Caramiñal, nos informou de que a subvención que iba para dotacións municipais ese ano iba a ser a puntuación máxima para os parques infantiles cubertos. Eu, daquela, nadie o sabía que no Concello. E iso nos permitiu avanzar na redacción do proxecto e podemos presentar e conseguila. Esa é unha información que, se a tes, sempre te permite acadar esas subvencións, e os que non a temos, pois, se temos a sorte, temos xa ese proxecto pensado, etc., pois podemos chegar a tempo ou non. Entonces é unha forma moi doada de manter esa rede da que falaba Rosana, de que incluso aquelas que sacan abertas acaban indo sempre, pois, ao partido da cor que goberna. Entonces, se dixo antes, cando nos falábamos do POS, o que ten que facer é incrementar esos fondos e facer unha distribución, pois, polos criterios que ten o POS, de dispersión da poboación, tamaño poboacional, bueno, os que queran, obxectivos que se podan medir, e podemos discutir se son máis acaídos ou menos acaídos, pero serán para todos os concellos e se aplicarán así sucesivamente. O da Diputación, que eu saiba, conta co apoio de, pois, a maioría dos partidos que formaron parte da corporación e levános vixentes esos criterios. Pois farían falta igual porque, ao fin e ao cabo, os concellos temos todos, pois, necesidades de investimento en todas, en pistas, en estradas, en abastecemento, saneamento, e non é de xustiza que non se repartan equitativamente para toda a ciudadanía e a todos os concellos de Galicia. Por lo tanto, bueno, os dous puntos estamos completamente de acordo e vamos a votar favorablemente. Moitas grazas. Señor concelleiro de TIPS. Sí, nada, simplemente pois agradecer pois a todos os compañeros e a todos os grupos aquí representados pois o seu voto favorable, como decía a miña compañera Rosana, a pena non que o Partido Popular hoxe non quixera traballar, quixera irse a comer cedo, non quixera debatir estas cuestións porque, bueno, hubiera sido pois interesante saber que postura hubieran adoptada, ainda que eu tamén, vamos, me uno ao equipo da miña compañeira de que seguramente votaría en contra. Moitas grazas. Non sei se alguén ten algo máis que engadir. Pois entonces vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción. Pois queda aprobada por unanimidade dos presentes. Pasamos ao punto número 12, que é moción do Grupo Municipal de VIPS instando a Xunta a deixar de expoliar
aos veciños e veciñas da Pobra e cumprir cas súas obrigas en materia de inversión. Ten a palabra o señor concelleiro de Vic. Sí, bueno, esta moción ven un pouquiño, digamos, pola rabia, un pouco provocada tras o último pleno extraordinario que tivemos aquí de orzamento, donde se falaba de certas inversións, e a verdad é que, estando aquí como concelleiro, con responsables de goberno, é verdad que creo que a administración autonómica nos está tratando como veciños, a todos os veciños, tanto os voten ou non os voten, como xa non de segunda, de terceira división. Entonces esta moción é un pouco fruto desa rabia. Entonces creo que o mellor canle, digamos, para transmitir toda esta rabia que se poida debatir é a través do pleno municipal. Aquí toco varias cuestións. En primeiro lugar, toco o famoso canon das depuradoras que temos aquí falado e refalado, que foi a través dunha lei do ano 22 e que nos está supoñendo, e ademais supoño, puxen espolio por non usar outra palabra un pouquiño máis forte, como pode ser roubar, pero veume espolio nese momento. Por que digo isto? Porque desde que nos lo empezaron a cobrar, insisto, é dicir, aquí grava, esta lei grava dous conceptos, grava a entrada de agua non contaminada, agua que simplemente a depuradora entra a maiores no seu canle, ou contaminación. Nós por contaminación temos un servicio de medio ambiente que está funcionando moi ben a través da técnica, polo tanto aí estamos zafados, pero claro que a cantidade de auga cando temos meses de estar chovendo todo seguido, pois entra un agua efectivamente que a depuradora ten que tratar, e claro, pois esta lei impón un canon. Nos levamos desde o ano 23 abonado a Aguas de Galicia por este canon 1.087.000 euros. Depois teño que aguantar ao portavoz do Partido Popular dicindo que a culpa é nosa por non facer inversións. Con 1.087.000 euros, fíxense todos os veciños que nos estén escoitando as inversións que se podían haber feito nesta materia, pero o peor xa non é que yo teñas que pagar, é que encima, tes esa obriga, non che queda outra, é que encima non ven tampouco en forma de inversións, é dicir, non ven a través dunha axuda, ou unha subvención, para redes de saneamento, de separación de pluviais, o que sea, decir, non ven absolutamente nada, simplemente cho cobran, se che gusta ben, e se non, tamén te fastidias. É curioso, porque, lóxicamente, todos os concellos estamos afectados por esta lei, aínda que non a todos nos cobran o mismo, é dicir, eu sei de concellos de cor do Partido Popular que lle cobran bastante menos. É unha cifra moi simbólica. Nós estamos falando de casi 300.000 euros anuales, que é unha cifra para este concello moi potente que poderíamos estar destinando a educación ou a calquer outro servicio. Pero, tamén hai que falar, que temos falado moitas veces, outro espolio, porque é un espolio, é dicir, que é o SAP, un servicio tan importante do que tanto presume a concelleira, aquí veciña de Ribeira, que o fan genial, é dicir, é que ten narices que presume, perdónenme a expresión, porque resulta que o teñen delegados nos concellos, son os concellos que nos fan realmente a xestión, xa sea boa ou mala, pero que encima non nos lo financian ao 100%. Encima, cando o Estado pretende financiar a súa parte, o PP tamén ten algo que decir. Aquí estamos falando dunha diferencia tamén económica que lle supón este concello, tamén casi preto de 300.000 euros entre o custe do propio servicio e o que ingresa da propia Xunta de Galicia. É dicir, outra forma de espoliar, porque, lóxicamente, nós, por responsabilidade, independientemente que non teñas 100% financiado, non vas a deixar de darlle aos veciños ese servizo, é dicir, que é tan importante para eles, é que, seríamos xente sin corazón, por decirlo de alguma maneira, se facemos únicamente eso e nos vamos únicamente á parte económica. Pero ademais, depois tamén hai que falar xa non do espolio, sino da falla de inversións de bens ou de infraestructuras que son da propia Xunta, é dicir, que por moito que aquí sempre nos diga o portavoz do PP, que é unha frase moi utilizada por ele, é que teñen que ir a pedir, non, é que nós non temos que ir a pedir que a Xunta de Galicia cumpla a súa obriga ca estación de buses e que a teña ben mantida. É dicir, nós non lle temos que pedir algo que é tan evidente con unha infraestructura que é autonómica, este, primeiro, nun funcionamento óptimo e que despois este ben coidada, pero que encima sí que fomos a nosa compañeira de mobilidade, sí, todo moi boas palabras, polo menos puxeron luz, pero da limpeza tense que seguir ocupando o concello, e despois, a imaxen que dá, porque xa está bastante deteriorada, que, aquí ao portavoz do PP lle preocupa
o edificio que ahora en breves, que xa está en tramitación, de reforma do edificio que se queimou, daba mala imaxe aos turistas, pero resulta que a estación debe ser que non dá mala imaxe, entonces eso non lle preocupa, que é moi curioso. Pero bueno, tamén un tema que temos aquí falando moitas veces, que é a estrada esta transversal que cubre a C305, mais tamén que o comentou miña compañera Fanny no último pleno, que vai para Lesón. É dicir, esas estamos las limpando nós cando non son de titular municipal. Nós temos que pedir a Xunta que as limpe, non, é responsabilidade deles ter un programa ou ter organizado onde teñen estradas e como fan para a limpeza, igual que fan nas autopistas que agora estaban tamén limpando. E depois, bueno, unha cousa importante neste municipio que é o Porto. O Porto está deixado da man de Dios. Aquí o PP sempre nos bota en cara que non temos proxecto, que non lle presentamos á Xunta, etcétera, etcétera, pero é que o mantemento de algo tan importante como o Porto, as defensas, como poden ser os vestuarios, como pode ser dotar de máis servicios para facelo máis competitivo, é que non debería nos decirlle nada a Xunta, ainda que o temos dito en diferentes reunións en Portos de Galicia, é dicir, debería xa salir do que é da propia Xunta de Galicia. Pero é que ademais tamén eu me acordo que no ano 23 anunciaron un estudio por 87.000 euros para facer unha inversión aproximada de entre 7 e 10 millóns no noso Porto, e aquí non se volveu a saber nada. Igual contaban, porque aquí estábamos, bueno, aquí foi despois das eleccións, estábamos aínda nestas negociacións, igual contaban con gobernar e ao mellor aí se houberan vido esos cartos, como non puderan gobernar, pois dixeron, bueno, pois os guardamos no caixón. Pero que ademais tamén eu quero falar de outras infraestructuras que usa a Xunta, é dicir, presta o servicio aí, que é verdad que son de titular municipal, que nós facemos o mantemento, que nos parece que o normal sería que a Xunta tamén pois botaron a man, porque o desgaste o produce polo uso que les fan. Aquí falamos do centro de saúde, que tamén, se non é polo mantemento que fai o Concello, a Xunta teno da man de Dios, pois tamén falamos das escolas, é dicir, as escolas, aínda que falará, supoño que a miña compañeira, este ano aumentamos a cuantía no noso orzamento, si que é verdade que botamos de menos que a Xunta pois poda botar unha man. Pero bueno, insisto, non nos extraña esta actitude do PP. Aquí lévanos tratando a nosos veciños, insisto, como veciños de segunda ou de terceira, nos dan o que lle corresponde por lei, e o resto, pois, dá igual o que vayamos a pedir, que sempre nos van a decir que non. Eu non sei bueno, sei cal é o motivo, é dicir, doeulles moito non estar aquí gobernando, doeulles a decisión que eu tomei no seu momento, pero ademais, bueno, xa nos advertí unha das concelleiras a través das súas redes sociales, e ademais vou ler literalmente o que puxo no seu momento. Ahora que o PP non gobierna en Boiro ni Ribeira, cuánto dinero da Xunta podía venir para aquí? Este é o resumen, é dicir, se depois das eleccións hubiera quedado o PP gobernando aquí, hubiera habido toda a inversión para aquí, e en Ribeira e Boiro nada, xa estaba anunciando aquí, pero como non pasou, pois isto que é. Isto está publicado en redes sociales, digo, para que non me digan que o invento, é dicir, son palabras textuales. Entonces, por todo isto que estou explicando, que se lle pide? Bueno, o primeiro que lle pido á Xunta, no primeiro acordo, é que deixe de espoliar aos veciños con este canon injusto de depuradoras, é que nos financie os servicios 100% que lle corresponden, aínda que os prestemos nós. Que faga as inversións comprometidas no Porto que ten abandonado a man de Dios, é dicir, que nós non lle temos que ir a pedir que unha infraestructura deles a coiden, a manteñan, e que tamén faga o mesmo tanto cas estradas como ca estación de autobuses. E ademais, un cuarto punto, que este non me van a facer caso, pero a verdade xa é froito da rabia que un sinte, que é que abandone esta actitude de intentar afogar a concellos pois que non son da súa cor, como pode ser o noso concello. Nada máis. Moitas gracias. PSDG. Gracias. Bueno, quizá a medida de que avanza este pleno, non, e aparecen estas mocións, pois podemos entender un pouco máis porque quizás se levantaron o Partido Popular, non? Nesta segunda moción, BIP fai referencia a diferentes cuestións nas que considera que a Xunta de Galicia debe incrementar o seu compromiso coa pobra, non? E aquí creo que é importante falar de cuestións concretas, como se falamos do canon das depuradoras, do financiamento do SAF, do mantemento de estradas autonómicas, da estación autobuses, do centro de saúde, dos colexios, ou de actuacións pendientes no Porto da Pobra do Carameñal. Non son cuestións diferentes, pero en moitos destes casos estamos falando de competencias ou infraestructuras que dependen directamente da Xunta de Galicia. E o que entendemos desde o Partido Socialista é que esas competencias deben vir acompañadas, evidentemente, dos recursos
necesarios. Non podemos pretender que os concellos asumamos de maneira permanente gastos ou tarefas que corresponden a outras administracións, porque ao final os recursos que se destinan a eso son recursos que deixamos de poder destinar a outras necesidades do noso municipio, a outras necesidades dos veciños e das veciñas da Pobra. E creo que o caso do Porto é especialmente claro, porque se existen actuacións comprometidas e necesarias para mellorar unha infraestructura que é competencia autonómica, o que debemos pedir e que pedimos por activa e por pasiva é que esas actuacións se concreten e se executen, e é o que non fan. O mesmo podemos decir do mantemento das infraestructuras autonómicas que temos no noso concello. A veciñanza non entende de competencias cando unha estrada está sin limpar ou cando unha infraestructura pública presenta un estado deficiente. O que ve é que algo non funciona como debería. E iso non funciona porque o Partido Popular que está na Xunta de Galicia non atende as súas competencias. Por eso vou apoiar esta moción, non? E fago desde unha posición clara de cando reclamamos investimentos ou financiamento para a Pobra do Caramiñal, non estamos pedindo ningún trato de favor. Estamos pedindo que a Xunta de Galicia cumpra coas súas competencias e que o noso Concello reciba os recursos necesarios para poder prestar os servicios que lle corresponden. E creo que esta debería de ser unha reivindicación compartida por toda a corporación. Pero bueno, é unha pena que o Partido Popular marchase, porque creo que non lle interesa o suficiente os problemas dos veciños e das veciñas da Pobra do Caramiñal. Moitas gracias, BNG. Bueno, que o Partido Popular deste Concello da Pobra do Caramiñal, que está na oposición, este en campaña, eso xa sabemos desde hai moito tempo. O que é unha mágoa é que o Partido Popular que goberna a Xunta de Galiza pois tamén leva moito tempo en campaña, estando escondido detrás de eslogans e repercutindo negativamente no que na vida cotidiá dos veciños. De todas formas, eu quero empezar donde teño a cámara, para onde teño que falar para aí, non? Porque agardo que xa que non este no pleno, cando menos, pois que estén escoitándonos para despois poñer datos correctos nas redes sociais. Porque menuda frasecita, Eu, e máis, antes de entrar no pleno, falei co concelleiro dicindo te pasaste na exposición de motivos e cando ahora me dice que é unha frase literal, é unha afirmación dita por unha concelleira desa bancada, pero nas redes sociais, que claro, aquí non se atreven o que a debater. Tamén lle diría ao concelleiro, ao noso compañeiro, que aclare o custo que ten o SAF, vale, para o concello, porque claro, despois pasa que as contas que lle salen ao PP non son contas reais e escoitamos afirmacións que son totalmente incertas ou mentira. Bueno, pois centrándonos non se preocupen, lle pasaremos o dato do coste real do SAF, non é o que figura aquí, nin o que ustedes tamén outro día afirmaron na anterior sesión plenaria, pero xa cinguíndonos o que é a propia moción, decir que estamos totalmente de acordo con esta moción. Hai un financiamento que non é suficiente do que é para dos concellos, pero imos máis alá, igual que como afirmou a miña compañera o BNG, o Partido Popular, cando goberna dunha maneira partidista, dunha maneira caciquil e dunha maneira irresponsável. Eso sí, leva moi ben adiante a súa política e a súa ideoloxía, que cal é? Que os servicios públicos sexan de xestión indirecta. Isto que quer decir? Beneficiar a empresa privada e non a pública. E para elo, aparte de todos os exemplos que xa figuran nesta moción, co cal estamos totalmente de acordo, hai que recordarlle que o tema da estación de autobuses o levamos ao Parlamento, non, Rosana? O levamos ao Parlamento e o levamos á Consellería. Pero eu quero engadir dous exemplos concretos do que significa a política do Partido Popular da Xunta de Galiza neste concello e donde amosa que os veciños da Pobra do Caramiñal somos veciños de segunda. Bueno, pois unha ten que ver co emprego. Nós temos un servicio de orientación laboral, creo recordar, desde o 2020, que está financiado pola Xunta de Galiza e donde os resultados, os obxectivos, se cumplen con creces. O que nos exigen se duplica. Bueno, pois nós este ano non temos financiamento por parte da Xunta de Galiza. E hai que decir que aquí na comarca vos vou sinalar ahora cantos orientadores hai, o número, en que concellos e en que entidades. Ribeira, 1. Boiro, 1. Oficina de Emprego, 3.
estos son os xestionados públicamente, xestión directa. Entidades privadas vinculadas, neste caso, ao tema social, ao mundo da diversidade funcional. Hai unha entidade que ten un, e hai outra entidade que ten 5, tantos como que suman toda a xestión directa do sector público ou como, por exemplo, os que ten o Concello da Coruña. E quero poñer tamén outro exemplo que tamén é moi sintomático da política do Partido Popular, da Xunta de Galiza, exercendo as súas competencias, que non é máis. Ás veces, cando falamos de competencias, a veciñanza nos dice, e iso que é? Pois son as administracións que teñen que realizar, neste caso, pois determinados traballos, xa non só na C305, falemos das escolas. Falemos das escolas e dos colexios. No ano 24 eu reúnome, que agora creo que é director xeral, antes era o xefe da Xefatura Territorial de Educación, e lle poñemos en coñecemento de algo que a nos preocupa moitísimo, e era a instalación eléctrica do Colexio Pilar Maestú. A situación da instalación eléctrica, competencia deles. Naquel momento asume o que o arranxo, que sí, asume a competencia, que o van a mañar, se pode en marcha o que é o proxecto de enxeñeiro, se pode en marcha, se lle pasa un orzamento, e cal sería a nosa sorpresa, que hai unhas semanas, a bombo e platillo se anuncia na Voz de Galicia que as inversións nesta comarca da Consellería de Educación sería para o Colexio Pilar Maestú máis de 48.000 euros. Sorpresa. A mí me chama a directora do centro, non sabía nada, e me chama personal técnico da propia Consellería, co cal nos reunimos e nos di que sí, que é unha obra prioritaria polo risco que supón, pero que non ten partida orzamentaria. Bueno, pois nada máis que decir. Esos son os datos e iso é do que temos que falar. De partidismo, de caciquil e de unha política irresponsável. Moitas grazas. Nos Pobra. Ben, a verdade é que con esta moción que presenta o concelleiro de VIPS, pois toca tantos temas que podemos estar aquí falando durante moitas horas, non? Porque son tantas as ofensas que lle fai este Concello a Xunta de Galicia aos déficits de mantemento e de xestión e de investimento que ten o seu Concello, que podemos estar moito tempo falando. Pois ora nos falaba a concelleira pois dos problemas en ensino, dos problemas en orientación laboral, e hai moitos máis. Bueno, en canto ao canon, temos comprobado que prácticamente fagamos o que fagamos, todos os anos vai a chegar a unha cifra moi semellante ao que o custe de mantemento. É dicir, esta maneira de obrigarnos, non sei se utilizar a palabra chantaxearnos, para que no Concello se faga ca xestión da depuradora. Con nós son especialmente exixentes, cando estamos en época de chuvias nos sancionan por exceso da auga que entra na rede de saneamento, e cando temos pouca chuvia, pois aumentan a concentración dos contaminantes e nos poden sancionar por vertidos. Cando nos, como decía o Concello, temos unha técnica de medio ambiente apoiada pola Policía Municipal que traballa moi ben, apoiada tamén, bueno, hai que decirlo neste caso tamén, por o Servicio de Control de Vertidos da Xunta, e, bueno, controlamos dunha maneira, vamos, moitísimo mellor que fai 10 anos o que son os vertidos. Para falar do último punto, que, bueno, parece que como que choromicamos aquí porque nos tratan peor e tal, eu lembro que no saneamento, creo que xa o dixen algunha vez no pleno, aos gobernos do Partido Popular anteriores ao 2015 lle perdoaron 90.000 euros en sancións por vertidos, e nos chegamos e tivemos que pagar 30.000 máis dunha vez, cando eran froito da reiteración que se producira durante aqueles anos. Entonces, e a nós non hubo maneira, que era falado que a directora xeral de Aguas de Galicia, no, ahora a partir de ahora non lo vamos a permitir e tal e cual. E bueno, pero bueno, nos traballamos e aí está a mellorías moi sensible nos vertidos, que sigue habendo os problemas e temos que estar aí continuamente, pero é unha mostra de ese tratamento diferencial que teñen cara ao noso Concello en exixencias que nos miran se tiramos un papel de caramelo á rúa e eles a veces pois tiran un camión de basura no monte e non pasa nada. E isto me refiero a que a Xunta de Galicia ten a obriga de controlar as empresas que teñen o vertido directo ao mar. E hai concellos na nosa comarca que o control é mínimo, e, bueno, os nosos mariscadores e mariscadoras ben o coñecen e ben saben que ese problema existe e que, bueno, nos desde Medio Ambiente vamos a intentar solucionalo, pero a competencia é da Xunta de Galicia.
hai moitísimos máis exemplos. Portos de Galicia, durante anos, o Concello ocupou unha nave para guardar ali as carrozas dos Reis Magos, da cabalgata. Cando foi necesario ocupar unha nave para a Club de Remo, tiveron que cobrarnos. Pero aparte cobrarnos despois de que foran eles os que lle abriran a porta ao Club de Remo e os que os deixaran entrar, e despois tuvo que ser o Concello que tivera que pagar, non sei se o recorda o Concello de Facenda, pero pagamos unha boa cantidade para solucionar un problema que era unha emerxencia, digamos, a nivel deportivo, porque non collían no lugar onde estaban. Esas distintas varas de medir que utilizan según quen goberne, e nuns casos a lei se aplica, vamos, sin miramentos ningúns, e noutros, pois, non, bueno, é algo habitual. Pero, bueno, estos son pequenas anécdotas, ou non tan anécdotas, que podemos juntar moitísimas outras, pero, bueno, ese estudo do Porto, que é unha, non sei, unha burla auténtica do noso Concello, dende cando se comprometeron distintos presidentes e presidentas de portos e distintos concelleiros e concelleiras a facer ese estudio para conseguir a permeabilidade do Porto, e seguimos sin coñecelo. Pero que di ese estudio? Encargaron algunha vez ou sempre nos están mentindo? Queremos saber se realmente se pode mellorar os nosos bancos marisqueiros a través da permeabilidade do Porto, e se non se pode, pois non se pode, pero coñecer ese cante investimento necesario. Nada, esperando durante tanto tempo. Pero bueno, nos centramos nos puntos, pois vamos a votar que sí, favorablemente, evidentemente, o canon que se inventaron para os concellos que temos a depuradora xestionada por a Xunta de Galicia, bueno, pois injusto e totalmente abusivo, porque, bueno, o tomas ou o deixas, e se non, xa sabemos que pasa con ese tipo de sancións, que o único que conseguimos é que vayan a máis. Vai a caer en saco roto, non hai que caer en saco roto, pero bueno, polo menos que sepan que esta corporación pois ten ese malestar, que ten ese malestar co mantemento do Porto e as luces, non sei, o 50% do ano que están sin funcionar no noso Porto. Tamén son as únicas que ainda non teñen LED no Concello, que é unha vergoña, non sei por que non o fan. Bueno, como as teñen apagadas, pois supoño que tampouco lles interesaba o forro. E a estación de autobuses, pois outro exemplo máis. Nos vamos a votar favorablemente, e é unha pena, pois eso, non ter a que nos escoite. Esperemos que nos escoiten veciños e veciñas e que poidan sacar as súas conclusións. Moitas grazas. Non sei se quer rematar, xa engadir algo o concelleiro. Sí, nada, simplemente para rematar, do que dixo ahora o meu compañeiro Lois, caerán saco roto, sí, pero creo que é bo, creo que este é o sitio para manifestar todas estas cousas e incluso chegar a debatelas, porque a veces salen en outro tipo de emocións ou outros puntos que levamos, e depois, por como non son o tema, pois non sei. Eu, respecto do canon das depuradoras, falamos antes da cesión que fai o Concello, que ese bo traballo entre administracións de colaboración. Aquí debería haber eso, decir, a que máis ten, pois colabora ca que menos ten a hora de xestionar un servicio tan importante como a depuración, pero é que aí despois hai unha mala fe no sentido de, si, eu che colaboro e quedo moi ben de cara á galería de estouche colaborando, pero depois metoche, perdónenme a expresión, o sablazo por detrás. Entonces, eso non é colaboración, eso é espolio, que eu podría chegar a entender que porque nós tuéramos que ter unha pequena partida económica pois para axudarlles no custe, pero non estes espolios. Despois, respecto do SADO que comentaba a miña compañeira Amparo, simplemente por aclarar, é dicir, eu aquí o que poño o coste anual que está consignado nos orzamentos, lóxicamente algo menor, porque lóxicamente sempre tes algo para imprevistos, que é pois a responsabilidade que un ten que ter. E depois, respecto das infraestructuras, pois en estas, pero podrían ser moitas máis, é dicir, simplemente estas porque están moi debatidas, incluso tuvemos reunións con a Xunta falando delas. Entonces, pois nada máis, espero que a veciñanza sea consciente destas cousas que pasan, aínda que lle vendan outra cousa por parte da Xunta e do propio Partido Popular daqui da Pobra, e nada máis. Moitas grazas. Pois imos proceder entonces á votación. Votos a favor da moción. Queda aprobada por unanimidade dos presentes. Bueno, agora tería que ir as mocións do Grupo Municipal do PP, que son os puntos 13 e 14. Non están, eu dou por suposto que deben quedar sobre a mesa, se vos parece. Por respeto, eles non o teñen, pero creo que nós temos respeto tamén hacia o PP, non? Entonces, sí, hai no que votar, entonces, bueno, vamos a votar que queden... Sí. No, se vota dejarlos sobre la mesa. Entonces, bueno, penso que por respeto, en todo caso, que nós
creo que facemos o exercicio democrático correcto, cousa que falta en outros partidos, pero bueno, votos a favor de deixalo sobre a mesa. Bueno, pois quedan sobre a mesa para a próxima. E pasamos ao punto número 15, que é o último punto da primeira parte da orde do día, que é moción do Grupo Municipal do PSOE en defensa da sanidade pública e dos profesionais sanitarios. Ten a palabra a señora concelleira do PSDG-PSOE. Grazas. Pois ao mellor outra moción un tanto incómoda, non? Para o Partido Popular. Nas últimas semanas asistimos con preocupación ás declaracións realizadas polo presidente da Xunta de Galicia no debate sobre o estado da autonomía, nas que se puxo o foco nas baixas laborais por incapacidade temporal e se anunciou a intención de endurecer os mecanismos de control destas situacións, non? Estas manifestacións trasladan unha mensaxe preocupante á cidadanía, ao insinuar que existe un uso indebido das baixas laborais e ao proxectar dúbidas sobre o criterio profesional dos médicos e médicas do Servicio Galego de Saúde. Os profesionais sanitarios desenvolven o seu labor conforme a criterios clínicos, científicos e legais. Son eles quen avalían o estado de saúde das persoas e determinan baixo a súa responsabilidade profesional cando unha persoa está ou non en condicións de desempeñar o seu traballo. Poñer en cuestión ese criterio supón un desprestixio inxusto para un colectivo, ademais, que leva anos sostendo a sanidade pública con unha enorme profesionalidade e compromiso. Ademais, os propios datos desmenten o relato que se pretende construir. Galicia sitúase entre as comunidades autónomas con menor incidencia de baixas laborais, polo que non existe ningún dato obxectivo que xustifique trasladar á opinión pública a idea dun abuso xeneralizado. O verdadeiro problema está na situación da sanidade pública. Listas de espera que se prolongan durante meses, dificultades para conseguir cita en atención primaria, demora na realización de probas diagnósticas, falta de profesionais e unha sobrecarga asistencial que evidentemente repercute directamente nos tempos de recuperación dos pacientes. Por iso, a solución non pasa por cuestionar a profesionalidade dos médicos e das médicas, nin por aumentar o protagonismo das mutuas, entidades que responden a intereses distintos dos da sanidade pública. A solución pasa por reforzar o sistema público de saúde, dotando de máis recursos humanos e materiais que permitan ofrecer unha atención sanitaria áxil, de calidade e centrada nas persoas. Defender aos profesionais sanitarios é defender a sanidade pública, como vimos facendo ao longo de todos estes meses, non? Defender o seu criterio profesional e defender a confianza entre o médico e paciente, un dos piares fundamentais do noso sistema sanitario. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista da Pobra do Caramiñal propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, amosar o apoio e recoñecemento do Concello da Pobra do Caramiñal aos profesionais da sanidade pública, especialmente aos médicos e médicas de atención primaria, defendendo a súa independencia, profesionalidade e criterio clínico na prescripción das incapacidades temporais. Segundo, instar a Xunta de Galicia a retirar calquera iniciativa ou declaración que poña en dúbida a profesionalidade do persoal sanitario ou que contribúa a xerar desconfianza sobre o seu labor. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a reforzar a atención primaria, incrementar o número de profesionais sanitarios, reducir as listas de espera e mellorar a capacidade diagnóstica do sistema sanitario público, abordando así as verdadeiras causas da duración das incapacidades temporais. E cuarto, dar traslado dos presentes acordos á Presidencia da Xunta de Galicia e aos grupos parlamentarios con representación no Parlamento de Galicia. Gracias. Moitas gracias, señor concelleiro de VIPS. Bueno, eu a verdad cando escoitei o debate da autonomía sorprendeume que expuxera como un dos grandes problemas que hai aquí en Galicia a hora de temas de emprego, pois que sexa este o sentismo laboral. A mí sorprendeume. É verdad que depois de escoitar a Feijóo no Círculo de Empresarios Vascos, donde facía ciertas propuestas, bueno, un pouco, non sei como calificalas, extrañas ou raras, claro, non me extrañou, dixen, bueno, pois un monta tanto.
Pero claro, a min gustame sempre falar con datos. De feito, vou poñer un exemplo moi claro. Outro día salía na Voz de Galicia unha noticia de que no Álvaro Cunqueiro tuveron que retrasar por diferentes motivos 12 intervencións quirúrxicas que había programadas para ese día. Imaginemos que unha persona que está de baixa laboral estaba pendente dunha desas operacións para a súa óptima recuperación. Claro, depois nos din, é que as baixas alárganse moito. Claro, pero que se a sanidade, se a mí me teñen que operar mañán para solucionar o problema que provoca a miña baixa laboral, resulta que mo alargan 20 días máis, realmente non é culpa miña, dun mal funcionamento. Pero estas afirmacións tamén poñen en dúbida aos profesionais, que ese médico de cabecera que che coñece, que sabe todo o teu historial, esa persoa máis cercana, como cando falamos aquí co Concello, é a administración máis cercana á ciudadanía, pois o médico de cabecera ven sendo un pouco o mesmo. Entonces é poñer en duda a súa profesionalidade e o seu traballo. Entonces, bueno, comparto absolutamente a moción, me parece aberrante que se poña o foco en estas cousas, lóxicamente por desviar o mal funcionamento últimamente da sanidade pública. Aquí aínda decía outro día a portavoz da plataforma, que eu estuve ali presente o venres pasado, decía, non nos debemos acostumbrar a que pa unha analítica tardemos 3 semanas. É dicir, non nos debemos acostumar a isto, é dicir, é o que pretenden, pero a isto non nos debemos acostumar. Pero ademais eu tamén quero dar un dato, é dicir, dos datos que hai da xente que se coñece como isto de asentismo laboral, que falta a traballar, por decirlo así máis coloquialmente, estamos falando de 1,5 millón de traballadores, pero dos cales 1.300.000 é por unha baixa laboral, é dicir, pois está nesa situación de incapacidade temporal, e os outros 200.000 pois son por outras causas. Tamén estamos falando que deste total, o 87% estamos falando de incapacidades temporales pequenas, de menos dun mes. O resto pois se alarga un pouquiño máis, é dicir, non creo que este sexa un problema nin da comunidade autónoma desde logo, nin tampouco de país. É verdad que hai en outras comunidades que a cifra é un pouquiño máis alta. En Galicia lóxicamente non é ese problema. Eu penso que aquí o problema está en que se a sanidade pois requiere máis recursos, en Galicia lóxicamente moitos máis, estamos falando que somos unha poboación envellecida, e polo tanto pois claro que se necesita todo ese reforzo da nosa sanidade. Eu por suposto quero defender aquí aos profesionais que fan unha magnífica labor. Ao final, unha baixa, un documento administrativo prescrito por un profesional, non é que o traballador se invente o documento, e polo tanto, bueno, apoio a moción totalmente. Bueno, me parece que estas posturas do Partido Popular, creo que deberíamos a cidadanía ser conscientes e castigalas pois cando toque ir a colexio electoral. Moitas grazas. BNG. Grazas, señor alcalde. Bueno, quería comezar dicindo que nas mocións anteriores e nos puntos últimos que debatemos, decía o portavoz de Nos Pobras xa na súa intervención final, no, pois que os veciños e veciñas que nos escoiten que quiten as súas propias conclusións a respecto do trato que a Xunta de Galiza dá a este concello. Por exemplo, a este concello, non? Por non ser da súa mesma cor política. E eu agardo que unha das conclusións que teñen que quitar os veciños e veciñas non é que teñen que apoiar o Partido Popular xustamente nas próximas eleccións municipais para que aquí veñan esos servizos, todo ese maná que prometen e que logo tamén se queda moi lonxe da propaganda oficial, sino que agardo que a conclusión fundamental dos veciños e veciñas, igual que veñen facendo nos últimos anos, sexa apostar por gobernos verdadeiramente democráticos e por gobernos verdadeiramente progresistas, como pode ser o que conforman estes 4 grupos políticos. E incido, e quero suliñalo con rotulador fosforescente, no carácter progresista deste goberno. E pola contra, precisamente, do carácter, que xa falábamos antes, absolutamente caciquil e absolutamente escorado á dereita do Partido Popular. E xustamente esta moción que hoxe trae aquí o PSOE, aínda que se centra na parte da defensa dos servizos médicos e dos servizos públicos de asistencia sanitaria, hai outra parte que non debemos esquecer, e que é a criminalización precisamente que tanto
o presidente Rueda como recentemente o señor Feijóo veñen de facer da clase traballadora deste país. Unha criminalización, digo, porque desde o primeiro momento inventaron un relato facéndolle creer a todo mundo ou queréndolle facer creer a todo mundo que os traballadores e traballadoras deste país somos todos e todas presuntos delincuentes. Pois ben, nós estamos precisamente en contra desa maneira de facer política do Partido Popular. E lembremos que a persecución da clase traballadora por parte do Partido Popular non é nova. Non hai que axustala simplemente a este ataque agora co absentismo ou coas baixas laborais. Non. Lembremos, por exemplo, o abaratamento do despido que fixo Mariano Rajoy no ano 2012 ou as limitacións que se estableceron nos convenios tamén daquela, non? Bueno, e aquí en Galiza que vamos decir? Que levamos 17 anos gobernados por un partido, e eu tamén agardo que me estén escoitando os ausentes da sesión de hoxe, levamos 17 anos gobernados por un partido que planificou ao milímetro o progresivo deterioro da sanidade pública que justamente estamos padecendo hoxe en día. Bueno, incrementaron as listas de agarda e o que é máis grave, transferiron recursos, millóns de euros de recursos públicos á sanidade privada, que é o mismo que pretenden facer agora coas baixas laborais. Darlle todo o paquete aos seus amigos da patronal, que tamén xa saliron insistindo públicamente no mesmo relato que fai o Partido Popular, dicindo que as baixas son un verdadeiro problema. Pois ben, xa deron aquí os meus compañeiros, algún deles, datos fehacientes de que efectivamente poden significar un problema, pero non por causa precisamente das propias baixas nin dos propios traballadores. Tamén significa un problema unha noticia que viña onte na prensa e nadie di nada. Non escoitei ao señor Garamendi, nin ao señor Feijóo, nin ao señor Rueda decir nada sobre un dato que se daba onte de un informe elaborado por unha central sindical que recollía datos da EPA e que decía que de 347.000 horas extras que se fan en Galiza cada semana de media, que non estamos falando de calquera tontería, 347.000 horas extras cada semana de media en Galiza, pois case 4 de cada 10 desas horas o empresariado non as paga aos traballadores e traballadoras. E, sin embargo, desto non se está falando. Por qué? Porque o relato que lle está interesando á dereita é dicir, efectivamente, que os traballadores e traballadoras somos uns criminais, uns presuntos delincuentes, e que as baixas, e que o control desas baixas, cuidado, e ollo, moito ollo, teñenas que levar as mutuas, que non son máis que a parte privada ou outra parte privada desa sanidade que está recibindo millóns de euros de cartos de todos os galegos e galegas. Polo tanto, dúas conclusións. En primeiro lugar, apoiar efectivamente a toda o personal médico que está, se a sanidade realmente, a sanidade en este momento en Galiza non fose pola vontade, pola grandísima vontade dos profesionais, non só os médicos, de todo o persoal sanitario, estaríamos aínda moito peor do que estamos e, polo tanto, apoiar esta moción no recoñecemento que fai a todo o labor dos profesionais sanitarios e, por outra parte, algo que non está en esta moción, pero evidentemente que nós non podemos deixar de decir e de recoñecer, que é recoñecer a todos aqueles doentes que están de baixa legalmente, porque é un dereito que nos costou décadas conseguir, pois recoñecerlle a todos os traballadores e traballadoras digamos, o problema que tamén para eles significa e a presión que tamén para eles significa que, non poidan estar de alta, nos casos máis leves, evidentemente, porque non hai unha sanidade que os poda atender, porque precisamente o goberno do Partido Popular o que fixo foi desmantelala e traernos a donde estamos hoxe, a un deterioro absolutamente inaceptável da sanidade pública. Por lo tanto, evidentemente, imos apoiar esta moción. Moitas gracias. Señor portavoz de Nos Pobres. Ben, pois esta, non sei se chamarlle campaña demagóxica do Partido Popular é outra máis de moitas as que fai pois a dereita galega e a dereita tamén a nivel española, porque, o problema de
que veñen os inmigrantes e que te cobran paguitas, o problema dos ocupas, o problema moitos problemas que xeneran porque saben que a xente pois se molesta e se enfadan con esas situacións, pois bueno, a todo mundo lle molesta que alguén empregue unha baixa de maneira pois irregular cando realmente non a precisa. A min o primeiro, por suposto, porque eu de feito non collín nunca unha baixa no meu traballo e se collín días libres por atoparme mal e todo isto, pero bueno, tive unha sorte de que por ahora toco madeira, nunca tive que coller. Pero quen a necesite, evidentemente, ten ese dereito. Facer desto un problema global, sacar unha especie de campaña para intentar solucionalo, pois xa demostra moito a maneira de pensar de quen actúa así e de como non atende outros problemas como os que acaba de mencionar pois, a compañeira Rosana, non? Pero centrándonos na moción, que son un pouco os puntos que se aproban e centrándonos na sanidade e en esa necesidade, eu a verdade é que, claro, como vai a poder un médico ou unha médica dar unha baixa en condicións cando ti solicitas atención primaria e tardan, a min agora a última vez que fun pois 16 días te dan 16 días hai unha baixa por 15 días, xa podes estar curado do problema que teñas, non? Se ven na obriga de facer atencións telefónicas que claro, os pobres un pobre profesional que ten que facer eso, en que medida ten as capacidades para poder controlar que esa baixa é real ou non é real. Bueno, desde logo, sin unha atención primaria que funcione con unha atención moi inmediata, o problema das baixas é moi difícil de controlar, eso eu creo que é evidente. Entonces, a mí me parece perfecto incidir en ese problema, en que haya profesionais suficientes para poder atender a xente que ten problemas de saúde no momento necesario e que as baixas se poden tramitar como debe ser, pero non poñer o problema pois o foco onde non está, que sigan existindo inspeccións de traballo, que se siga vigilando quen fai un uso irregular, pero non criminalizar desta maneira, ni por suposto que non se poña nunca en cuestión os dereitos dos traballadores e traballadoras a ter unha baixa cando precisan, porque tamén somos coñecedores e moitos de nós teremos o exemplo de alguna persoa que tivo que ir a traballar estando nunha situación de saúde que precisaba baixa e despois ao final pois tuvo que ter unha baixa pois para o resto da súa vida por non cumprir pois con que lle recomendaban os médicos en ese momento, pero xa sabemos que en determinados traballos que existían, coller unha baixa pois era un risco de despido. Gracias a Deus nese sentido avanzouse moito e bueno, tamén debe manterse o avance no dereito de traballadores e traballadoras a ter esa baixa e sobre todo no dereito a ter esa atención primaria inmediata para que lles permita recibir o tratamento axeitado aos seus problemas de saúde. Nos vamos a votar favorablemente. Moitas gracias, señora concelleira. Ben, bueno, a sanidade e a súa xestión por parte do Partido Popular, a verdade é que daría para moitísimo debate, non? Xo vimos en outras mocións que se trouxeron aquí. O que pasa que eu agora mesmo tamén estou falando se é aceptable poñer baixo sospeita os criterios dos profesionais da sanidade pública, porque me pareceu gravísimo. E eu creo que non, porque cando un médico ou unha médica firma unha baixa laboral non está facendo política, está facendo medicina, que é o que estamos defendendo, non? A sanidade. Esta aplicación está aplicando o seu coñecemento, a súa experiencia, o seu criterio para protexer a saúde dunha persoa. Por iso non comparto que desde a máxima responsabilidade institucional como é a Xunta de Galicia e o seu presidente se lancen mensaxes que poden facer pensar que detrás das baixas existe un abuso generalizado e me parece moi perigroso, porque ademais eso non é certo. Non é certo porque porque queren que quen acaba pagando esas declaracións que fixo o presidente son os profesionais sanitarios que teñen que soportar máis presión, máis desconfianza no seu traballo diario e quenes están conservando a nosa sanidade, que son eles, non? E se de verdade queremos reducir as baixas laborais, empecemos por reducir as listas de espera, empecemos por reforzar a atención primaria, empecemos por contratar máis profesionais, por facilitar que un paciente sexa diagnosticado e tratado canto antes, porque ese é o verdadeiro
camiño, non cuestionar a quen leva anos sostendo a sanidade pública con profesionalidade e con compromiso. Eu quero rematar dirixíndome non aos grupos políticos, que ademais os que estamos aquí todos pensamos un pouco mesmo, senón á nosa veciñanza, non? Porque todos antes ou despois vamos a necesitar da sanidade pública. Todos queremos entrar nunha consulta sabendo que quen nos atende decide únicamente pensando na nosa saúde. E esa confianza entre paciente e profesional é algo que temos a obriga de protexer entre todos. Porque defender ao noso persoal sanitario non é unha cuestión partidista, é unha cuestión de respeto e de responsabilidade. É de defensa duns dos mellores servicios que temos, non? Ata ahora, porque o PP está acabando con el. Por iso, pois o Partido Socialista defenderá sempre a sanidade pública e aos seus profesionais. Eu quero dar as gracias porque os meus compañeiros porque van a votar a favor desta moción. Ás veces non fai falta sinalar directamente a un colectivo para xerar desconfianza sobre el, e iso é precisamente o que eu pois quería evitar un pouco con esta moción, non? Porque todos podemos discutir de política, pero hai algo que debería unirnos a todos, que é o respeto polos profesionais que nos coidan cando máis os necesitamos. Ese era un pouco o espírito desta moción. Grazas. Pois non sei se alguén quer intervir outra vez. Vale, pois entonces procedemos á votación. Votas a favor da moción. Aprobado por unanimidade de todos os presentes. Pasamos á parte 2, que é o control de órganos de goberno, onde hai un único punto que é rogos e preguntas. Non sei se hai algún rogo ou pregunta. Eu de todas formas, antes de rematar, sí que quero dicir algo sobre a ausencia do PP, non? E o abandono do pleno. Paréceme unha falta de respeto intolerable e incluso insultante, non xa para nós, que é o de menos, senón para os nosos veciños e veciñas. Os veciños e veciñas elixíronos para estar aquí e págannos para traballar, para escoitar e para debater. Realmente me parece vergonzoso que un partido, sexa cal sexa, non? En este caso foi o PP, abandone e fuxa, porque realmente hai poucas palabras para definir a ausencia dun partido que está representando ademais a unha parte importante de todos os veciños e os acaba de deixar sen voz. Me parece que hai no que decir. E desde logo eu o lamento. Si ao mellor a xente eu creo que merece ao mellor unha pequena explicación sobre isto. O caso foi que nun momento determinado este pleno estaba evidentemente para un día, que é o último xoves, é un pleno ordinario, estaba para o último xoves do mes pasado, pois por razóns determinadas. Si é verdad que non podía acudir algún concelleiro, pero tampouco o secretario podía acudir, nin siquiera nos preguntaron porque tampouco había posibilidad de sustituir, porque o técnico de Administración Xeral que temos tamén estaba de vacacións. Iso, poden comprobar, que seguro que van a comprobar, pero sin problema ningún. Aí están aí está o que pasou de verdad, non? Entón, eu lamento que acabe sucedendo todo isto. Eu, no seu momento, chamei eu personalmente ao concelleiro do PP, a Manolo Durán. Falei con el para decirlle que pensáramos en poñer o pleno para a semana seguinte, o xoves seguinte, mirando que eles tamén puderan acudir sin ningún problema, non? E dicíndolle que se tiñan algún problema, que podíamos cambiar a data. El quedou en darme unha resposta esa mesma tarde, non me chamou. Ao día seguinte chameino eu e díxome que sí, pero que iban a poñer por escrito pois unha protesta sobre ese asunto. Si é verdad que nos chegou
un escrito, bueno, pero en ningún momento dixo que iba a abandonar o pleno. O sea, eso eu creo que buscou un golpe efectista, que foi precisamente, bueno, pois seguramente porque as eleccións están agora prácticamente á volta da esquina, e xa estamos, para moitos partidos, bueno, pois xa estamos en campaña electoral. El mesmo, outros cambios non hubo nunca ningún problema, incluso para ir a Fitur, non sei se ir a Fitur é máis importante, bueno, pois porque nos podían poñer tamén problemas, o falamos sempre con eles, para calquera cambio que temos deste tipo, e bueno, o caso é que esta vez pois decidiron marchar. Eu, sobre todo, o lamento para toda esa xente que hoxe quedaron sen voz neste pleno. E nada máis. Moitas grazas a todos. Hasta o próximo pleno.